Gorilas non é un xogo de mesa, é un xogo de cartas para xogar mentres se escala. Idealmente foi pensado para adestrar no muro de densidade do teu rocódromo, pero podes adaptar a túa parede favorita. Unha das modalidades de xogo que ten Gorilas é bloque gorileiro. Esta é unha modalidade para 2 ou máis xogadoras. O primeiro que hai que facer antes de poñerse a xogar é decidir quen será o gorila comodón. É dicir, a persoa que nesta quenda non vai escalar e vai sacar as cartas ao chou. Esta persoa separará da baralla as cartas de bloque, que son as cartas 1, 2, 3 e top. E con estas cartas sinalará na parede 4 presas que representarán un percorrido que terán que facer os diferentes xogadores. Unha vez que o percorrido este asinalado, os participantes subirán a parede de un en un. O obxectivo do xogo será chegar ao top, pero pasando antes polas cartas 1, 2 e 3 sen caer, pero sempre facendo os movementos que indique o gorila comodón, que irá sacando cartas do mazo unha a unha. Por exemplo, sacará unha carta move pé, o xogador na parede só poderá mover un pé. Ou, por exemplo, cruzamans, o xogador da parede terá que se mover cruzando mans. Un último exemplo, bandeira, pois o xogador da parede neste caso non poderá avanzar porque se terá que colocar simplemente na posición de bandeira. Así, hasta que o xogador que estea na parede chegue ao top ou caia. Nese momento, faise o reconto final e mírase cantos puntos acumulou o xogador. Os puntos están indicados na parte inferior das cartas. Tamén teñen que contar os puntos das cartas que acadou, das cartas de bloque que acadou. Se chegou 1, 2, 3 ou top. Entón, cando un xogador remata a súa quenda, sube o seguinte xogador. Gaña que máis puntos acumule, chegar a un non ou top. Queres saber que outras modalidades de xogo ten Gorilas? Bota unha ollada aos outros vídeos.